prazer darvos a benvida no día de hoxe, onde nos reunimos para falar e comunicar e dar a coñecer máis se cabe sobre a riqueza e importancia da paisaxe neste territorio. Hoxe, no marco de Paisaxes Artísticas, programa organizado polo GDR Terra e Auga, facemos homenaxe non só a beleza natural que nos envolve, senón tamén as tradicións e a diversidade que definen a nosa comunidade e, por ende, os territorios que conforman este GDR. Paisaxes Artísticas ofrécenos a oportunidade de escoitar as voces expertas, experiencias e aprender sobre a importancia da perseveración, preservación, promoción da paisaxe. E para iso está aquí Ismael Lago, que nos vai a falar en representación do GDR sobre o que é Paisaxes Artísticas. Bueno, pois nada, moi bons días a todos e gracias por achegarvos aquí hoxe. O GDR Terra e Auga é un grupo de desenvolvemento rural que estamos na Cañiza, parece que estamos moi lonxe, pero Salceda tamén forma parte do territorio GDR. A nosa función principal é a gestión de fondos europeos do programa LEADER para tratar de, por o noso grande área o desenvolvemento rural da zona da Paradanta, o Condado e o Concello de Salceda, con axudas directas a empresas que queiran pôr en marcha actividade económica, emprendedores, emprendedoras. E logo tamén unha liña de axudas a asociacións culturais, comunidades de montes, asociacións, en fin, sin ánimo de lucro. Convido-vos a que vos acheguedes o GDR, que conozcades o GDR, que poidades formar parte da masa social do GDR. Fora desa liña principal do noso traballo, pois dende fai uns anos gestionamos unha figura turística, o Xeo Destino, que é o que nos trae hoxe aquí. Gracias a un convenio asinado coa Axencia de Turismo de Galicia, pusemos en marcha este ano un ciclo de 3 xornadas que lle demos en chamar Paisaxes Artísticas. A primeira delas estuvo organizada no Concello da Cañiza, falando sobre a música de raíz. O domingo pasado estuvemos en Mondariz. Ali estuvemos falando, divulgando sobre os seráns, e hoxe pechamos este ciclo aquí en Salceda, como non podía ser de outro xeito, falando das danzas brancas, dos ranchos de reis, pero tamén de outro tipo de danzas que aquí Julia, cos poñentes que logo convidará, pois, trataremos de dar un pouco de luz, de pôr en valor ese traballo de recuperación que se está a facer dende as parroquias. E nada, esperamos que o disfrutedes e que sexa útil e que sexa, que teña ese fin de posta en valor da recuperación que vos estades a facer. Pois, como ben dicía Ismael, hoxe pechamos esta edición, a primeira, espero que de moitas. Eu tiro lazo. Sempre estou a tirar lazos, de Paisaxes Artísticas aquí en Salceda de Caselas, porque non é solamente un territorio, sino que testemunha das xeracións que nos precederon, é un selo de prácticas, de costumes e de crenzas que se forxaron ao largo do tempo. Cada recanto de Salceda narra unha historia vinculada aos elementos importantes nosos, vosos, do noso o voso patrimonio, contribuindo a conformar a identidade colectiva deste lugar. Convido, que xa está aquí comigo, porque queremos agradecerlle que nos acollerades aquí en Salceda de Caselas no día de hoxe a alcaldesa Loli Castiñeiras. Moitas gracias. Pois moi bo día a todos e a todas. En primeiro lugar, tanto ao Concelleiro de Cultura, Alex, que hoxe me acompaña, e eu queremos agradecervos que vos achegarades aquí ao noso auditorio, a vosa casa, a unha xornada que eu creo que vai ser moi interesante e da que vamos a aprender moito, non? Eu viña pensando, teño moitas dúbidas, seguro que saio daqui con elas resoltas, si danzas brancas é porque van vestidos de branco, si teñen orixe pagano, seguro que Julia, cos seus coñecementos a través deste faladoiro, nos vai a pôr os puntos sobre os íes e aclarar todas estas dúbidas. Decía o Ismael, pertencemos a un territorio maravilloso, o Condado Paradanta Salceda de Caselas, que ahora denominamos Terra e Auga, que de Terra e Auga, un territorio cheo de riqueza. E estas xornadas, estes ciclos
de paisaxes artísticas caen hoxe en Salceda, logo de pasar por Cañiza, por Mondariz, e eu non é por nada, pero creo que escollestes o mellor territorio para falar de danzas brancas. É unha frase moi manida que utilizamos moito os políticos e as políticas, o de por en valor, non? E por en valor que é? Bueno, pois por en valor é valorar o que temos, é sentir orgullo do que fomos, do que somos e do que queremos que os nosos fillos, as nosas fillas, os nosos nenos e nenas sexan no futuro. Eu este traballo de recuperación das danzas brancas teño que agradecer o intenso traballo realizado polo Centro Cultural A Feira, que hoxe está aquí, co seu rancho de Reis, un traballo espléndido do que eu como alcaldesa e toda a cidadanía de Salceda se sinte moi orgullosa. Gracias polo vosso traballo. E remato xa que o importante ven agora. Eu creo que as administracións temos o deber e o compromiso de por en valor este patrimonio inmaterial que nos identifica culturalmente, tradicionalmente, como terra e, ademais, que leva parello o uso da nosa lingua, que tan necesario é nestes tempos que corren e que se fai preciso. Que axuda de todos e todas, agradecer ao GDR ter a ben facer esta xornada en Salceda, a Xunta de Galicia a través da Axencia de Turismo subvencionar estas xornadas e o traballo en equipo, sempre digo, sae ben. Moitas gracias. Moitas gracias, un placer. Graciñas. Pois nada, como xa dixen, xa na xornada pasada de Mondariz, onde pudemos ver as paisaxes sonoras de Toutón xunto con Luciana e Monse, paisaxes artísticas é moito máis que paisaxe e que arte. E hoxe apreciaremoslo de novo, mas non sería unha mistura de paisaxe visual, colorida, sonora, é unha mesturace de cousas, porque o que vamos a ver hoxe encima do escenario vai ser un pouco de todo, pero é o que representan estas danzas blancas, o pasado, o presente e seguramente que o futuro. Para iso eu necesito a dúas persoas que teñen que acompañarme aquí, porque aínda que Lolia é a alcaldesa, eu agradezo as súas palabras, eu non son naide. Eu son aquí unha máis dunha pata de 3 pés. Entón, invito a Fernando Reyes e a Chema Cebeiro que me acompañen aquí arriba, porque eles son os que estarán aquí uns 40 minutos. Veredes que lles teño que cortar cada 5 segundos, porque senón non nos vai a dar o día. Queren contar tantas cousas que non nos van a deixar. Entón, trataremos de conversar a modo de café, unha conversa que xa moitas veces temos en Santiago, onde os protagonistas son as danzas brancas, nas que nos acompañan os ranchos de Reices no día de hoxe, como ben dixo, da feira, de Guláns, e un principio tamén están a acompañarnos os de Arbo de Libramento, o Libramento, non? Díxome ben? Sí. Sentaivos, non? Un forte aplauso. Fernando, músico de música barroco e investigador do grupo Resonet. Chema Cebeiro, iba a decir Fernando Cebeiro, xa empezou cas miñas. Chema Cebeiro, da Asociación Regionalista de Teo, investigador e desarrollador de proxectos tamén. En torno, agora, hoxe, o que vamos a centrarnos é todo o traballo que facedes en torno ás danzas brancas. E entón, aquí lanzamos o primeiro millón. Por que danzas blancas? Ou que queres falar desa imaxe? Fálanos, que queres falar, Fernando? Que quero falar? Bueno, primeiro, que por que me interesan as danzas brancas, ou as danzas de Galicia. Pois eu dedícome á música barroca, a música antiga, por extensión, renacemento, medieval, pero sobre todo barroco. No meu ámbito de estudio, que é un ámbito profesional e de investigación, hai moitos elementos que non só os instrumentos, os grupos, os compositores, as partituras. Hai moitos elementos nese mundo desa música, porque é unha música que, como toda, representa a toda a sociedade da súa época. Cada época está representada por diferentes músicas, diferentes modos de expresión, pero casi todos van sempre unidos.
E as danzas están íntimamente ligadas a todo o que é o mundo da música que eu fago, que é a música barroca. En Italia hai unha serie de danzas moi diferentes das nosas, en algúns aspectos parecidas, en Francia tamén, bueno. Pero o ámbito principal, como galego, como quizáis compostelán tamén, o ámbito principal dos meus estudios é Galicia e Santiago e o que ten que ver co Camiño de Santiago. Bueno, pois hai unha parte do que eu teño que estudar, do mundo que eu traballo, que son as danzas. Son as danzas que agora se chaman brancas, así se estou respondendo a... Eu non sei por que se chaman brancas, porque moitas das danzas non son brancas. Pertencen ao mesmo mundo, aos mesmos contextos de funcionamento histórico, social. E, bueno, quizáis o que sí diría é que para min, máis que danzas brancas, aínda que a maioría teñen un fondo de traxe branco, son danzas rituais, danzas religiosas, por que non? Pero eu iría máis hacia un punto que é moi importante hoxe en Galicia, para todos nós, que para mí eu chamaría danzas espirituais, porque levan moito máis contido do que é un simple esquema de movimentos, complexo, como vemos, entramado de traxes e de riqueza, que é enorme riqueza, pero é moito máis profundo que iso. As danzas falan de nós, somos nós os que facedes as danzas e os que non as facemos, e Galicia ten moito que ver coas danzas. O sea que podemos dicir que un punto é a parte de danzas gremiais, que tamén se coñecen como danzas gremiais, porque parten de aí, danzas blancas, danzas gremiais. Pero non son sempre gremiais. Ás veces as confrarías teñen que ver cos gremios, outras veces non. Pois entón podemos apuntar eso de espirituais. Eu creo que sería interesante ter en conta, porque ao final non deixa de ser un rito, un seguimento de algo que... Ter contido espiritual, ir máis alá do visual, do vistoso, do que se vende a millóns de persoas. Pódese vender a millóns de persoas, pero vai ao máis profundo da persoa. E en canto ás orixes, podemos constatar algo? As orixes, as danzas brancas... Eu como investigador son un pouco raro, porque non me preocupa ver cal é a orixe. A orixe pode ser prerromana, pode ser romana, pode ser fenicia, pode ser celta, quizás, non o diría, pero moita xente o pensa. A orixe non é importante para min. O que é importante é os momentos nos que sabemos que estivo na nosa historia, onde está documentado, onde está pintado. Castelao fixo este cadro maravilloso, esta pintura de un vello que ven de facer a danza, probablemente a danza do Carme, de Rianxo, aínda que a castañola na man, vedes non se ve moi ben a cinta na man esquerda, aínda ten a castañola posta, e isto é moi maravilloso, non? E o que son os documentos notariais de xente que deixa traxes, que deixa cousas, os documentos de actas de concellos que temos a partir do 1500 ou así, que falan de como se contrataban os danzantes, de canto se lles pagaba, que facían, que estructuras facían nas cidades e nos povos para que as danzas que iban na procesión pararan e fixeran a súa danza, non? A súa representación, non só danzada, sino tamén teatral, moitas veces. Todo iso, para min, é o máis importante e é o que temos que coñecer. Porque despois a orixe sería, eu creo que sería inventar, podese buscar tamén, pero
non é o meu camiño. Pois eso é linda ca pregunta que tiña a continuación, porque é verdad que a orixe a veces é o que menos importa, sino saber cando, donde se pudo reproducir e a transmisión oral da mesma para que estea a día de hoxe. Entón, Chema, ti dedicaste a todo isto de recoletar con informantes de todo iso. Como é a labor de facer que tamén temos unha experiencia aquí moi importante cos da feira, de recuperar, por exemplo, no noso caso, unha danza de branca? Claro. Por non generalizar. Sí, neste caso facemos algo similar ou ás veces en conxunto con Fernando Reyes, dado que el, bueno, pois traballa moi de preto co que son os arquivos, por eso tamén un pequeno solo paréntesis, que para nós a etiqueta esta de danzas brancas é moi sesgada. Iso é algo bueno, que se tomou non hai moito tempo, se puxo de manifesto e foi máis ou menos asociada. Nadie seguramente se preguntaba por que brancas ou non. Sí, isto é a foto que íamos iniciar, Sí. que demostra que o de brancas... Ás veces na sociedade cometemos estes, non sei se chamarlle errores, pero si o feito de que etiquetamos e poñemos e condensamos un montón de cousas baixo un mismo paraugas. Aquí ocorreu así, e douse pois socialmente, nos grupos, un pouco a nivel xeral, admiteuse bastante, non digamos falsa, pero sesgada sí que é, non é ao marxen de que si todo o traxe por dentro vai de blanco e tal, iso ten as súas explicacións, pero bueno, non vamos a debullar a iso, non? No tema de reconstruccións de danzas, é unha das partes que máis nos interesa. Nos comenzamos un pouco sempre, digamos, ao revés. Nos imos a fontes, se pode ser que estean vivas, vale, os transmisores, que como se denomina a xente maior que recorda, ou que viveu, ou que si participou nunha danza. E a partir desa memoria, tratar de rescatala e poñela en valor. Nos, para, como ben decía a vosa alcaldesa, poñela en valor para nós e devolvela ao povo, que volva a formar parte del. Porque se esa parte espiritual da que nos falaba Fernando é moi certa, porque eu como son danzante na miña terra, lá no Ulla, todo eso que cando un se vai preparando para ir a danzar, e cando está no momento, todo ese condensación de sentimentos que un denota, eso nin se pode trasladar a unha herdanza, nin se pode explicar moitas veces con palabras. Eu vexo moitas veces cando entrevistamos a esta xente maior, os abuelos, ves na súa mirada, na forma de que che contan como o están revivindo. E iso transmítese, pois eu que supoño que é algo das condicións humanas propias da nosa evolución, que non fai falta palabras para darte de conta de que alguén aí dentro se está movendo algo e que está recordando, sobre todo con moito cariño, detrás hai un orgullo. Pensade que tamén, por outro lado, as danzas veñen a unificar o que é, pois, na maioría dos casos, o que é unha parroquia, un colectivo, unha sociedade, unha comunidade, a unha eso, moitas veces tamén axuda un pouquiño a desfacer pois esos pequenos problemas que hai na comunidade. O feito de pertenecer todos a esa comunidade, traballar xuntos no sentido de levar a cabo unha música, unha danza, pois reforza os vínculos desa mesma comunidade. Entón, eses sentimentos, de aí extraemos o de que comentaba Fernando, que nós o temos claro que máis alá é espiritual. E a orixe, un pouco que dice el, tampouco nos preocupa moito, porque moitos collen e, non, esta danza é do 1642. Bueno, é que ao mellor antes perdeuse a documentación ou non se instaurou. No noso caso, que, por exemplo, devolvemos, na medida do posible, o que foi a danza do Ulla, que tendes aquí, ese sombrero, alá chamámosle chambergo. Pois ten 150 floriñas pequenas, cada unha leva 110, bueno, hai unha barbaridade, 2 anos de traballo por cada chambergo, quedanos unha abuela, solo facendo chambergos. Bueno, está todo moi ben, pero en canto a documentación, apenas hai actas ou hai documentos que avalen un pouco a danza. O único que conseguimos foi transmisores e, sí, un legado de fotos, pero, bueno, a fotografía é de onte. Ten un percorrido moi pequeno. Iso quere dicir que non houbo antes danza de Antroido?
Nós temos claro, sí, que houve. É certo que hai momentos que desaparecen por os conflitos bélicos ou por prohibicións, pero non é tampouco... Está moi ben. A danza de carril, que é outra que se estudia, pois ten unha documentación moi amplia, os cofrades, como vai pasando dunha cofradía, como despois os gremios, como sale da iglesia, como volve. Entón, ten un percorrido máis fácil en canto ao documental e ao histórico, pero non lle cambia nada. A xente que a baila o día doxe non lle cambiou o carácter, nin a forma, nin os nervios de cando estás vestindo para salir, se salirá ben, se o ensayo, non modificou nada. Eu estou aquí de polimalo. Sí, estamos Porque non ves que demasiado. como vos envolve vos o que están contando é interesante, non queredes cortar, pero eu teño que cortar, entón, polimalo. Eso era o que eu contexto, en que contexto, que simbolizan, que esta imaxe é espectacular. Fernando, contanos esta... Sí, isto é unha procesión que podría ser unha procesión é de Madrid, pero podría ser de Santiago, porque, como decía o cura de Fruíme no século XVIII, Madrid é corte, pero Santiago tamén. Pero tamén podría ser de Lima, da capital de Perú, de México, de Potosí, de Sevilla, de Coruña, de Pontevedra. Salceda. De Salceda non así, pero por lugares cercanos, perto de Salceda, ou algún mosteiro, algún centro así un pouco máis con certa relevancia religiosa local, podería ser o mesmo, pero máis pequeniño, menos participación. Tamén podería ser de Nápoles ou de algunha cidade do sur de Italia. E non é máis que unha procesión, pero con moitísimos elementos que hoxe recoñecemos, pero os recoñecemos fora do contexto religioso. Eu son de Padrón, pero vivo desde hai moitísimos anos en Santiago, desde pequeno, e ali ao fondo recoñezo un elemento que en Santiago para nós é moi querido, que son os cabezudos e os xigantes. Ali abaixo, vedes que hai unhas figuras máis grandes, non son xente grande, son xigantes. Pero aquí, neste zoom que fixen, hai unhas figuras aí, ao lado dese estandarte, que non son máis que danzantes. É dicir, a danza era habitual nos contextos religiosos, sobre todo no antigo réxime, antes da PEPA, da Constitución de Cádiz. En esa época, que foron séculos e séculos, o pobo participaba nas grandes manifestacións festivas. E a un nivel, podemos decir que de representatividade e de elegancia e de capacidade igual que os outros estamentos. Era a través dos gremios ou das confrarías, non era o pobo máis baixo que tiña as súas formas de expresión, senón o pobo, os cidadáns, os burgueses, os campesiños tamén, os obreiros, as persoas os zapateiros, os mariñeiros, toda esta xente tiñan o día da festa, que podía ser calquer festa, podía ser a festa da Guadalupe, a festa do Carmen, a festa de San Roque, calquer festa importante en cada lugar. Pois o pobo sempre participaba, e participaba a través das danzas. É dicir, a Igrexa sempre tivo aberta a porta a danza porque lle conviña a Igrexa, lóxicamente, porque é algo que ninguén pode negar o seu poder o seu poder de sensibilidade, de comunicación, de transmisión de sentimento. Entón, sempre estivo aí a danza. O que pasa que claro, é verdade que cada lugar, o interesante das danzas e das danzas dos distintos lugares de Galicia, que son moi diferentes entre si, é que todas teñen algo en común. Teñen esa
ceremonia, esa alegría, esa seriedade, ese movimento, esa dinámica, todas teñen esas características, esa organización, ás veces é menos organizada, incluso hai algunhas danzas en Galicia que son maravillosas, pero que ni siquiera se consideran no listado de danzas, podemos decir hoxe brancas, como as danzas, os danzantes de Manzaneda, que fan unha danza maravillosa, moi parecida aos derviches de Siria e de Turquía, pero é un tesouro maravilloso pero que pertenceu a un mundo inmenso, que é todo o mundo iberoamericano. E hoxe, en Galicia temos unhas características que nos definen as danzas, aínda que sexan moi diferentes entre sí, as definen, como, por exemplo, a utilización da gaita, que casi sempre é o elemento principal na musical, non? Pois agora xa pasamos ao bloque seguinte, porque xa me metiches aí a gaita, entón teño que dicir, antes de pasar esa fase de elementos das danzas de Antroido, diferencia entre danza e baile. Por que non se chama baile branco e si danza? A ver, aquí hai moita confianza, che que va. Para a parte folclorista, que donde aterrizamos ou nos atopamos máis a gusto nós, tamén nos chaman a parte máis inculta. Tamén está ben, eu tamén o admito. Non ten problema ningún. No, porque ven de parte social. É a parte necesaria, extremamente necesaria, como son as persoas que facedes a danza. É o máis importante. Os que facedes a danza e as persoas que o estudian directamente. Ese é o cumio da pirámide. Todo o demais ten que estar por debaixo. Claro, nós o que si vemos é unha diferencia grande, que a danza está estipulada, ten uns movimentos concretos, o cal necesita unha aprendizaxe. Se nos vamos á nosa parte folclórica do baile, o detonante é a improvisación. Ten lugar a que, sobre todo no noroeste, en Galicia en concreto, permita que haxa improvisación e que haxa guía. Con isto o que quero dicir? Que a danza non ten un guía? Sí, por suposto. En moitos casos, noutros non. Que non se vai actualizando ou sufre de outros elementos externos, por suposto. Nos chamámoslle contaminantes, vale? Pero non por algo, non é negativo, simplemente que ao largo da pervivencia, que poden ser 300, 400 anos, vai habendo unha modificación na cal asume elementos ou movimentos que a xente, como sociedade, ve ben. Ao final, o pobo é quen decide, Inda que isto parece un tópico, unha danza decide quedarse na sociedade porque a xente que forma parte desa danza e os que participan dela, non só bailando, deciden que eso está ben e que se vai a quedar aquí e vai a formar parte. Entón, cando nos salimos a bailar, o fin de semana pasado falamos dos seráns, os seráns, iso é baile, iso é algo libre, improvisado. Alguén vai aprendendo diferentes maneiras polos veciños, polos pais, ou, cando había esa continuidade no que é o baile, era necesario bailar porque senón tamén quedaba sin moza. O rito máis claro é eso. Agora facémolo de outra maneira, porque xa non fai falta muñeira e jota que na discoteca non pichan desto, máis salada chantada, pero sí, todos conhecedos os abuelos e os papás, cando iban a bailar, había que saber un pouquiño defenderse no bailes e os roles, de ir sacar a rapaza. Entón, a danza é justamente, digamos, un escenario totalmente con máis, non sei se é, por un lado é complexo, porque hai que entender os sentimentos, por outro lado hai que ensayala, hai que saber a coreografía, entón requere sempre algo moito máis previo. Eu creo que é a definición máis axeitada ou máis rápida para velo. É dicir, coreografía, ensaios, música propia, tamén. Sí. E outra cousa importante, o vestuario. Claro.
o vestuario e os elementos outros varios. Entón, os vestuarios, eu hoxe veño vestida como habitualmente por Antroido, e cando nos invitan por aí outras feiras, vou de directora do baile da danza de Antroido do Ulla, dos Xenerais do Ulla. Acompañaríame un director tamén que levaría unha gorreta, iría vestido todo de blanco con mantóns cruzados, unhas bandas da bandeira de España, agora se permiten tamén de Galicia, antiguamente non, eran de España, pero eso, o que falábamos desas permisibilidades. E o resto do coro de bailes, que lle chamamos coro de bonitos porque acompañamos os xenerais, levarían o que o chambergo os homes. E as mulleres levarían pañoletas moi floridas, como podedes ver por aquí algunha, esas de atrás, atadas á cabeza con moitos collares, pero así, sería unha roupa vestimenta blanca, non? Pero aquí temos, unha mostra, por exemplo, que nos pode subir a acompañarnos por aquí, o rancho de Guláns, de Ponteareas, que veñen ataviados co seu vestuario da danza de reis, e ademais, falando de elementos, non solamente son eses elementos, non é solamente bailar, cantar, en algúns cantan antes, despois bailan, despois van acompañados de músicos, sino outros elementos que acompañan a danza, que levan e portan os propios danzaríns. E entón aquí... Podes achegarvos por aquí. Sí, pasa por diante, ti. O escenario é todo voso. Bueno, pois nos acompañan aquí. Poñedevos na luz, porque senón non se vos ve. Sí. Apreciades, ven aí os seus traxes. Os seus traxes e os elementos que portan hoxe. A ver, fálanos... Como é o teu nome? Belén. Vainos falar Belén. E o teu? Suso. Belén e Suso, un aplauso para eles por acompañarnos hoxe aquí. E Belén nos vai a comentar que é o que leva. Bueno, pois o traxe da muller do Rancho de Reis de Guláns. Pois nada, zapato, empezamos por baixo, zapato, media, sempre un pololo, que se aprecie. Despois teríamos a saya, un mandil, a camisa e, por último, o sombreiro, sempre adornado con moitas flores e, feito por cada un dos danzantes, en este caso, puesto como a min, a pañoleta e, despois de elementos, traemos o arquillo, que, parte dos bailes utilizamos o arquillo e as castañetas, non é o caso. E, se había suerte na casa ou en algún veciño, pois algunha joya. Sí, que está un pouco tomado da garganta. No caso dos homes, o mesmo, zapato, pantalón, camisa e despois o típico sería o faixín, sempre de color encarnado, ou será rojo. Despois o pañuelo, un pañuelo de alfombra típico dos traxes tradicionais galegos e despois o máis característico quizáis é o gorro do home. Sempre tamén feito por cada un deles, en este caso polo caso do meu compañeiro, e sempre con cosas que había na casa ou pedido. Agora, os materiales xa melloraron bastante, pero antes, normalmente, a constancia que temos nós era o sombreiro sempre se facía dunha base dun caldeiro, normalmente, e despois, se cubrían con plumas de jaliños ou do que era na casa, e os espellos, que, é algo moi característico e moi típico. E despois, el igual, trae o arquillo e as castañetas. Falta vos, que máis? Que outra precisades para bailar o día? Nos, para bailar, necesitamos un pau, que é un pau con cintas para vestilo pau, e palitos. Tamén temos outra peza que é con palitos. E creo que non me deixo nada atrás. O 6 de xaneiro, podemos vervos 5, 6 de xaneiro, cando? Porque estamos en decembro, Navidad, Nadal. Pero a veces se me traballa aí. Nos actuamos, aproveito aquí este momento, actuamos o día 29 de diciembre, que hai un festival de ranchos en o auditorio de Ponteareas, entonces estades todos convidados, e despois o día propio para nós é o 7 de xaneiro, que é o día do patrón, que o noso patrón é San Julián. Pero depende, este ano, se non me falla a memoria, o día 7 cae en martes. Entonces actuamos o martes, porque gracias a todo o traballo da aldea, pois somos un grupo numeroso, entonces podemos actuar os 2 días. Seguro é o 6, pero por unha cuestión de logística, porque, é festivo. Pero este ano actuamos 6 e 7, o sea que esperamos en Guláns. Pois xa sabedes, un aplauso.
E moita vida o rancho de Guláns. Graciñas. Solo un minuto. Estaba ahora acordándome que tuvemos unha visita cando estábamos montando a danza de Antroido de Ulla. Acordoume ahora a ver a Belén que había unhas abuelas que nos decían home, pero como ides ir así, as mulleres non poden ir así, que esa roupa é toda de non enseñar, que iso vai por debaixo, non se pode ir en aguas a bailar. Para que vexades vos que complicado é cada vez que se pon en escena ou tratar de recoller, porque efectivamente as enaguas forman parte desas prendas femeninas que no seu momento estaban ocultas á vista de calquera. Entón, nun período moi pequeno de tempo, a sociedade cambia, perde un pouquiño a identidade desa roupa. Outra cousa que acabo de ver importante, xa sei que non estamos entendendo, que a nosa danza... Eu vos dixen que eu non sei para que me mato a facer o guión, porque sempre vos rompe, pero pasa nada, é permisible. Eso é cousas do directo. Claro, por exemplo, eu estou vendo aquí unha gran diferencia. O feito de que nós bailemos en Antroido e vos bailedes na época de Nadal, a nós atormentanos un pouco porque no anos 60 chegaron bolsos de emigración, co cual a Julia, se tuvera nos anos 60, tiña que levar un bolso que brillara, brilli 100%, que viñera de Centro Europa. 2 gafas de sol. Temos un montón de documentación de fotografías. Iso asumeuse de tal maneira que hasta o ano 90 as pícaras, as rapazas que iban na danza, os abuelos lle compraban gafas de sol para ir no Antroido, bailar a danza, e os bolsos. Para que vexades vos, o feito de que o Antroido é moito máis permisible, xa se quedou igual fora un pouco do que o ambiente eclesiástico, e dá lugar a, bueno, pois a... Carnaval tamén, Carnaval tamén é ambiente eclesiástico. Moi eclesiástico. Empeza o debate, abrimos cajas de Pandora, outra cita vamos ter que ter. Bueno, era unha pequena reflexión, entón, no que é a parte máis natalicia, bueno, polo que fomos observando, todo o que pasa a nivel da península consérvase, entre comillas, igual mellor o que a vestimenta e a realización, e cando nos apartamos un pouco desas etapas, pois, bueno, sufrimos esas consecuencias. Pero Belén xa lle chamou saia e nós alá chamamos llenaguas. E iso é porque eles seguiron durante unha transmisión, casi nunca parou a danza en salir. Pero nós, houve un parón e tuvemos que reconstruíla. O sea, levou unos anos chegar a que había unha música que era unha danza hasta que de repente empezamos ese... Bueno, xa vos contará despois porque é un caso moi similar ao que lles pasou aquí ca danza de Antroido e que tuveron que recuperar. A nós tamén pasou no mismo. Entón, na maxín das persoas que están no territorio, esta vestimenta perderase. Entón, vela é dicir, como vades ir bailar así, ca roupa interior enseñándoa por ali? Eu creo que é unha resposta ao que ti estás comentando, desde a miña humilde opinión. Tamén nos acompaña o rancho daqui do barrio da Feira. Quería que nos subiran ao escenario para mostrar tamén os seus vestuarios. Neste caso, van a subir 3 persoas, porque esas 3 persoas van ir, unhas van representando a danza de Reis e a outra a danza de Antroido. Entón, precisamos de 3 persoas que veñan porque, por o que me chivaron a min, o único que muda de vestuario entre a danza de Antroido e a danza de Reis é o danzante ou a danzante. Eles nos van a explicar o porqué ou as diferencias que hai entre cada caso. Un forte aplauso ás pícaras e o pícaro grande. Espectacular. Como te chamas? Candela. Candela, estás espectacular. Gústame o teu traxe moitísimo. Podesme dicir que levas posto? Tú sabes os nomes? Non. Pero chívate ela e dilos ti. Ou que? Nadie. A ver, vou ir dicindo cousas e tú disme se é verdade ou non. Unha saia. Sí. Un mandí. Sí. Un mantón ou 2. 2 aquí cun alamar enganchado. No. No, que é eso? Un broche? Non sabes? Dache vergonza? Pois non pasa nada.
Vamos dicindo aquí nos, pareceche, pero podes vir pa diante, que senón non che ven, que estás espectacular. Aplauso, por favor, que está preciosa. Ela bailaría en Antroido e Nadal, así. Vale, e agora quen fala de vos os dous? Ningún dos dous. Tamén teño que preguntar? Ah, vale. Entón paso o micro. Ti mandas. A ver, eu son unha danzante de Entroido e, bueno, a única diferencia, as dúas diferencias que se poden ver co do danzante de Reis é o gorro, que o seu é un triángulo e ten moitas máis plumas, e o meu é un sombreiro de palla, e ese está moito máis decorado, está todo feito a man, e despois serían os pantalóns a parte de abaixo, que, bueno, eu teño un pantalón, el ten unhas medias e un pantalón bombacho que lle vai ata as rodillas. E despois, bueno, tamén estas diferencias no baile, pero iso non sei se sigue entrando. E o vosso elemento cando bailades? Son as castañolas. Sí. Están aí escondidas, pero todos as danzantes e as danzantes levan consigo sempre os seus elementos. Nós non temos elementos. A nosa é visual, moi visual, pero elementos non temos ningún. Co cual, e cando vos podemos ver? Porque xa estamos tamén por aí. A noite queda, pero... Sí, bueno, nós solemos salir os 6 de xaneiro, non sei se este ano está organizado, pero vamos polas casas, de algunhas casas do barrio, normalmente das persoas maiores, porque son as que viviron iso, entón é para facer unha representación por as casas desas persoas. E despois, bueno, de Antroido salimos máis adiante o domingo e o martes. Salides 2 días. Eu creo que algo... Despois xa nos contaredes máis, pero creo que en Reices tamén salides 2 días e se precia un o día anterior polos concellos colindantes a Salceda e outro día da festa. Pode ser algo así ou mo estou sacando da manga? Non, antiguamente facías iso. Na víspera de Reis se salían polas parroquias colindantes, incluso un concello. E despois, o día 6, se axuda a misa, e ao terminar a misa se baila ao lado da iglesia. Pois entón este ano fijo que o día 6 estades aí, ou non? Xa nos contará Óscar despois. Un forte aplauso ao rancho da feira e a súa pícara que vai bailar moitos anos a danza. Hoxe vas danzar tú? Vai danzar ela, Agardade, que isto ten futuro. Moitas gracias, chicos. Bueno, pois non sei como vamos de tempo, porque aquí o tempo é o que prima. Que hora é? A unha tiña que estar, segundo o meu programa, a tiña que estar entrando Óscar a falar aquí, pero non pasa nada. Os gaiteiros, as músicas, o vestuario, estos son os elementos que falamos, son todo o que representa a parte da espiritualidade e o simbolismo e o pobo, as danzas de brancas, non? Como afecta ao longo, o sea, na escenografía e tal, o que é a globalización? Ao longo do tempo, nos vamos adquirindo e representando as danzas, pero hai variantes. Agora que estou vendo esta foto, eu creo que queres lanzar un vídeo, verdad? Sí. É que estou... A ver, isto é o que decía eu da escenografía. Donde se poden danzar? Es dicían dentro da iglesia, fora da iglesia, no barrio, nos concellos colindantes. Podes poñer ese vídeo e así falas tú. Sí, é un vídeo breve, pero... non digas de que nin quen son, ni de onde, ni nada. A ver que pasa aquí co público. Despois... Ai, que tristeza. Bueno, pois para que vexades. Danzantes de la Isla del Hierro. Ai, non conecta o audio.
Recoñedes o espacio? O escenario, podíamos chamarlle escenario, non? Recoñecédelo. A Catedral de Santiago. Que pasou aí ese día? Pois pasou algo que foi máxico, que foi despois de 250 anos de que non houbera danzas deste tipo dentro da Catedral de Santiago. Anteriormente eran habituais, dende a Idade Media hasta finais do século XVIII, están descritas con moitísimo detalle por peregrinos, por visitantes. Pois despois de 250 anos, máis ou menos, chegaron uns danzantes en peregrinación no ano santo de 2010 a Santiago, pasaban polas rúas, eu vinos pasar e dicen, bueno, van á catedral, pero non van a entrar, lóxicamente, porque é impensable que se poda entrar na catedral a facer isto. Pero ocorreuseme chamar ao deán da catedral, que eu tiña o contacto, e dixen, mire, eu xa falara con el das danzas, e das danzas dentro da catedral, das descripcións que hai maravillosas do século XVII, perdón. E díxome, pois veña, que entren. E entón dixenlles a eles, entrade. E bueno, foi maravilloso. Aí produxose esa sinerxia, de repente, bueno, eu non quero falar de min, pero eu tive a miña escola dentro da Catedral de Santiago. A miña ESB estudei na catedral. Fui un neno cantor, para min era un espacio moi próximo, pero de repente ver que ese espazo ten máis sentido aínda, porque todo o que é arquitectura, todo o que é escultura, retablos, non son máis que, bueno, son moito, pero non son máis que o espazo para algo. E ese algo non só é un grupo de curas falando ou cantando, nin unhas persoas caladas, escoitando, incluso despois do Concilio Vaticano II, non, é un espacio creado cos seus elementos para algo moito maior que o que é a palabra ou a misa, para moitas cousas máis, e cousas que son moi profundas, e aí a danza de repente adquire un carácter é popular porque ven do pobo, pero é popular, pero é espiritual. A Igrexa, non só a danza, sino a Igrexa cobra unha forza recíproca impresionante. Sodes os primeiros que ven esta imaxe, Eu tive engardada esta imaxe porque a gravara cunha cámara bastante mal, pero mandei a eles fai 3 días para que a viran, pero sodes as primeiras persoas que ven esta ni siquiera eles a viron, ni siquiera os que danzan a viron. O sea, que traemos e pechamos esta conversa, porque eu estaría horas, porque eu son un pouco ratón de biblioteca e me gusta escoitar, porque desde que me levanto a que me deito sempre digo que estou aprendendo cousas, sobre todo con xente maravillosa. Sí. Esta xente fan a danza, unha danza que podría ser de Galicia, podría ser de Brasil, ou de Portugal, ou de Segovia, pero teñen as súas propiedades, as súas características persoais, nos seus traxes, vedes que tocan unha especie de folión. Creo que hai moita influencia de Galicia nesas danzas, pero bueno, que veñen dunha illa canaria, e claro, eles traían o seu, era o seu, ao mesmo tempo que forma parte dunha colectividade enorme de centos de millóns de persoas hoxe, que todas as persoas relacionadas co mundo iberoamericano, e ao mesmo tempo traían o seu, elevaban o seu á Catedral de Santiago, a un lugar santo e sacro, que aínda se facía máis sacro, máis santo e máis espiritual con eles ali.
Con isto que nos estás dicindo, con estas palabras que nos regalan, podemos dicir que as danzas brancas contribúen ao benestar persoal e dunha comunidade creando, e espiritual tamén, pero benestar me refiero social, de integrar, de comunidade, de sentimento, e logo si se escoita no lugar e no espacio, no momento indicado, pois implica moito máis sentimento do que teñen xa per se. Solamente para rematar, quería preguntarvos a vos cales son, ou cal é, o maior reto ao que se ten que afrontar as danzas brancas na actualidade para que podan seguir aí. Para unha pregunta que vos fago, ahora respondede, por favor. É complexa a resposta e ao mesmo tempo incerta. O que está claro é que si... Para mí é fácil. Sí, xa sei por onde vai. É o problema de conocernos. O certo é que si despois de 600 anos, 800, non sei, os orixens podían ser, xa falamos antes, ancestrais, desde logo, e situalos onde queremos, o que está claro que van perpetuir, mentes o pobo, a comunidade, así o desese. E de momento hai vontade, porque acabo de subir aquí a rapariga esta pequecha, co cual xa se vai impernando, como dicía meu abuelo, é unha enfermedade, que cando te morde despois eso, hasta que te vas e pasas a outro espacio, vivirás con el. O folclore, as danzas, eso do que forma parte de hai un momento que se establece aquí dentro e xa non hai forma de sacalo. E tratamos os que nos gusta un montón de transmitilos aos que teñamos máis cercanos, se son os fillos ou os sobrinhos, ou, bueno, pois contaxear. Entón, eu penso que está asegurado. Si é certo que polo camiño, cada ano dámonos de conta de que van morrendo. Canto máis exploramos o territorio, eu só por poñer un puntiño, viaxamos a Chantada, bueno, os gaiteros, os barrios e demais, eles tiñan 3 temas que eran para tocar as danzas e non hai ningún informante, non atopamos de momento ningún registro para recuperalas. E iso pasou en Chantada, pois pasa noutra parte de Asturias, en Zamora, bueno, pois desgracia estamos tamén nun momento complexo no que a xente emigra ás grandes cidades e á costa, e o rural, eu que nacín ali tamén vexo o mesmo un pouquiño que pasa aquí. É moi complexo as zonas que son potencialmente rurais sobrevivir e asentar poboación aí. Vale, non imos entrar aí, que é un tema case político, é moi complexo, pero si é certo que como morre o rural, a xente del, con eles vanse as tradicións. É unha pena. Por min está claro que van a continuar. E se somos capaces, que é algo que temos pendientes, de que nos abran a catedral para meter ali o folión e volver a armar o cisco satánico, pois... Sempre que se faga así, eu creo que... Bueno, eu non digo nada, ¿no? Pero non deberían pecharse a iso, porque agora xa saben as persoas que están na catedral, os que rixen aquelos, xa saben o que é a danza dentro da catedral, e saben que eso é bo para eles, para o sentimento que intentan transmitir, e para as persoas e para a nosa sociedade. E no que respecta a cal é o futuro, eu cando era neno, por ser breve, non? Podría dicir máis cousas, pero por ser breve, cando eu era neno, a maxia estaba nas máquinas, estaba nos ordenadores. Agora cambiaronse as cousas. Agora a maxia está na realidade. Entón, a ventaxa do día de hoxe é que o que realmente nos pode emocionar e nos pode encher e dar sentido ás nosas vidas non está no que todo o mundo ve. Esa é a esperanza, non? Está na nena que acaba de entrar aquí, nas persoas que estáis facendo todo isto, que para vos é algo tan diferente deso que nos dan as máquinas, os ordenadores, os móviles, é tan diferente que é un tesouro voso. Por suposto, eu teño moita envexa por eso. Eu fago as miñas cousas, eu fago a miña música, e a miña música antiga, pero a danza e os traxes, toda esta tradición,
é un tesouro, e cada vez é máis tesouro. É dicir, non porque sexa en sí máis tesouro, sino porque o resto é máis igual todo. O resto é máis igual para todos e da mesma maneira provoca a mesma forma de personalidade, provoca a mesma forma de pensar. E non, a danza, a tradición é a maxia, é o que ten hoxe a maxia, e as persoas queremos, eso non teño ninguna dúbida, as persoas queren vivir a súa vida e ter maxia nela, cousas bonitas, maravillosas, e isto é un tesouro, eso teño clarísimo. Maxia, espiritualidade, danzas brancas, Fernando Reyes, José María Cebeiro Chema, un placer aquí en Salceda de Caselas. Parece que os estou votando, pero é horas. É horas. Ahora agardades, porque ahora nos vai acompañar. Eu vou a seguir presentando, pero vos podedes irvos... Ai, bueno, hai que preparar. Mentras eu vou a soltar un speech e sube Óscar para mover aquí a súa presentación, vou seguir eu co tema. Cada 6 de xaneiro, ou, como ben nos indicaban eles, 5 ou 7, depende da aldea, lugar, concello, os danzantes e as danzantas percorren as súas parroquias e barrios solicitando o aguinaldo e danzando. Os cantos de reis son unha tradición chea de simbolismo que poñen no punto de foco os Reis Magos e a Epifanía, non? Esta é unha costumbre ancestral que está aquí moi viva en Salceda de Caselas e tamén nos outros concellos vinculados ao GDR Terra de Auga, como pode ser San Miguel, en Mondariz, Guláns, Forazas, Cortellas en Ponteareas, Fornelos da Ribeira, Loureiro, Salvaterra do Miño, podríamos estar aquí citando porque moitas agora non están, pero si estuveron no seu día. Hoxe acompáñanos, como vos dixen, o Rancho de Reis do barrio da Feira, que, se queredes, podedes ir tamén subindo, porque mentras que fala Óscar, podedes estar xa preparados, porque nos teñen unha pequena sorpresa que xa adianteo antes, porque nos van a danzar aquí tamén. Quero destacar que a presencia deles é moi especial polo que xa comentaba anteriormente a alcaldesa, porque fixeron unha ardua labor e foron quen de reconstruir levar outra vez ao territorio que xa estaba casi esquecido durante moitos séculos, non? Agora mismo levan traballando e representando as danzas de reis e de antroido nos territorios e iso é unha gran fortaleza que eles teñen. Podedes ir subindo, rapaces, xente xoven, xente moza, danzantes, dama e músicos, que, como vedes, tamén non falamos nada dos músicos antes, pero estes músicos, Óscar, tamén teñen unha tabia persoal, o sea, diferente. Cada zona ten o seu vestuario tamén. Para empezar, bons días a todos. Gracias por poder darme esta oportunidade de explicar un pouquinho a nosa recuperación que fixemos desde a Asociación Cultural da Feira. Como ben decías, músicos... Podedes vos poñer por aquí, que se vos aquí detrás. Sí que se vos mira. Espera, eu teño que me... Sube tamén a malla. Vale, eu quero aproveitar que vexo que hai xente aquí que foi danzante tamén, Víctor, que está aí, que foi danzante, e de Guláns tamén hai xente de Guláns, que se queredes interrumpir para facer unha aclaración, qualquer cousa, que o fagades, porque eu non son estudioso, como son esta xente que estuvo antes, eu son un simple veciño do barrio da Feira, que aparecenos a oportunidade de recuperar esta danza no 2017, coincidiu co 50 aniversario do Centro Cultural e ali estuvo o secretario de Cultura da Xunta de Galicia e tiñamos unha exposición de fotografías antiguas e salía nesas fotografías que había, salía a danza de entroido, a de entroido. E ele chamou moita atención e foi el que nos animou a recuperar esta danza, porque senón nós seguiría estando aí esas fotos e nadie facía caso ningún. É certo que xa había danza de reis que recuperaran os do Serán. Os do Serán, Víctor, que está aquí presente, bailou esa danza e despois nós, unha vez que recuperamos a danza de entroido, pois o que fixemos tamén xa de man recuperar tamén a de reis para o noso barrio. Entón, a danzante que antes explicamos, a danzante de entroido, que agora é a figura femenina que recuperamos non,
incluímos a muller nestas danzas porque estaba prohibida a muller, que sepades que na danza de Reis e de Entroido de Salceda non figuraba a muller para nada. A dama era un neno cativo, que disfrazaban de muller. Nós ahora metemos tamén a unha nena pequena. E os dous danzantes de Reis, non? Os elementos xa os explicamos antes, e a diferencia que hai dos músicos, a música é a mesma tanto para a danza de Reis como para a de Entroido, e a mesma música, pero na danza de Entroido incorpórase un bombo. Vale? Hai unha persoaxe máis que o bombo, non? Vale, entón eu vou facer unha pequena presentación para aproveitar este espacio que me dades para explicar un poquinho tamén, e que non me enrolle moito. Ti córtame, Julia, se miras que me enrollo, córtame, porque igual me emociono. Vale, nada, para saber onde estamos en Salceda de Caselas, non? E estas son as parroquias que hai en Salceda, non? Está documentado de que había rancho de Reis, estamos falando no de Reis, na parroquia de Parderrubias, en Tenza e en Picoña. En Santa María de Salceda, que é a parroquia onde pertenece a vila, o centro da vila, a Farrapada, había 2 ranchos de Reis. O rancho de Rei da Feira e o rancho de Rei do Barreiro. E por que vos explico isto? Porque o que ven a continuación va a desentender onde ven todo do Entroido e este pique que hai entre a Feira do Barreiro, non? Vale, a danza nosa de Reis, que é moi diferente da de Guláns e da dos Val do Tea, non? Os de Puentareas e Mondariz, que teñen 4 danzas, non solamente temos unha danza, non? E este vestimento, pois este vestimento desta danza era compartido tamén coas parroquias veciñas do Concello de Salvaterra, que era Arantei e Porto. Aí tamén había o mesmo tipo de danza. Despois en Salvaterra tamén hai outro tipo de danza, que é máis similar aos de Val do Tea, como os de Mondariz e Puentareas, non? Vale, antecedentes, os ranchos. Aquí teño unha fotografía, esta é unha carta do 1888, que lle pide un irmán a outro que está no Brasil, que lle mande algo para o Entroido, non? Para o Entroido da feira, neste caso. Que lle traiga algo que lle faga rir a xente, non? E esta é a primeira documentación que temos do Entroido de Salceda. E ali, na outra, que é o periódico del Tea de Puentareas, fai unha pequena descripción no ano 1927 do Entroido de Salceda, de Santa María, non? E aí fala que sale un rancho pola tarde a bailar, a recorrer o barrio, que hai uns cabaleiros, aparece a figura do cabaleiro aí tamén, aparece as verbenas, aparece uns sainetes cómicos que se facían. E esa é a documentación que temos. Como os estudiosos antes dixeron que non importa a orixe, a documentación que temos máis tardía é esa, non? Seguramente que veña de máis de atrás. Vale, as características do Entroido de Santa María de Salceda. Pois, eso, somos 2 barrios, a Feira e o Barreiro, que pertenecen á parroquia de Santa María, estamos únicamente separados por un regato de agua. Vale? E aí ven un pique. Entón, ese pique, que elementos hai dese pique do Entroido? Pois, os sainetes cómicos son sátiras que se fai dun barrio a outro, do que che pasou durante o ano, pois, se tu eches algún problema, pois o barrio contrario cho vai a coller ese tema e cho vai a facer un chiste. É dicir, son os chistes que lle poñemos aos veciños do barrio contrincante, non? Pero tanto na feira como no barreiro. Despois, os cabaleiros. A figura do cabaleiro era cando salía ao rancho a danzar, como antes non había nada máis que ver, pois acudía a xente toda dos barrios do redor, e das parroquias, e dos concellos limítrofes, non? Entón, amontonábase todo no rancho e non deixaban mellar a xente. Entón, iban os cabaleiros estes, vestidos, tapados a cara para non saber quen eran, e con unha vara, pois facían sitio, apartaban a xente para que poden bailar. Encima dos cabalos. Os cabalos iban adornados con moitas campanillas, e hasta incluso botaban os cabalos hacia a xente para facer sitio, non? E despois estaban os ranchos de Entroido neste caso, as carrozas e as comparsas. As carrozas e as comparsas son os elementos que apareceron nos anos 40 ou nos anos 50, ao final de todo. Coa migración, Salceda, a parroquia de Santa María, tuvo unha migración moi forte hacia o Río de Xaneiro, e despois esta xente, alá fixo cartos, fixo ideas, e foi importando esas carrozas e comparsas que ao final
foi o que quedou. Hasta ahora, nunca se perdeu eso. Perdeuse os sainetes cómicos, perdeuse os cabaleiros e perdeuse a danza. O que quedou foi as carrozas en comparsas, que ao final, nos anos 90, unha explosión de carrozas en comparsas que as demais parroquias do Concello de Salceda tamén demandaban participar en carrozas e comparsas. A parte das demais parroquias de Salceda tamén os concellos de Tui, Ponteareas, Salvaterra e ao final carrozas e comparsas en todos os lados. Nos perdemos os elementos ancestrais e quedámonos con iso. E por iso tamén a nosa labor de recuperar no 2017 os elementos que nos facía distintos aos demais entroidos da zona. Vale, aquí podedes ver as distintas fotografías do entroido de Salceda, neste caso da Feira, no barrio da Feira. Xa mirades que había un montón de xente de todos os concellos do redor que se viñan a ver isto. As primeiras carrozas nos anos 40. Vale, aquí o que falaba antes dos xenetes cómicos eran críticas aos veciños de Castro Barreiro e do Barreiro hacia a Feira. Ali vedes unha representación deses sainetes cómicos, o rancho de Entroido, as carrozas, os bailes, as comparsas. Vou facer un apuntamento. Non dista moito do que facemos nos en Noulla. Nos temos cabaleiros, que chamamos os señorais do Ulla, levamos os coros de bonitos, van as comparsas, os coros de vellos, e en vez de sainetes temos atranques. Sí, a pero o mesmo, tamén. claro. O sea, que non dista moito. Sí, bueno. Eso quere decir que ao mellor en todos os lados que perderon e solamente se conserva a tradición de haber carrozas e comparsas, que hai moitas en Noia, bueno, en Negreira por aí, pode ser que por aí ainda este escondida unha danza branca, unha danza de Entroido. Non sei, eu tiro aí hai que tirar. Vale, perdón que te moleste. No 2018, cando recuperamos a danza de Entroido, non? Os que empezamos aí, ainda quedamos bastantes. Houve 2 ou 3 que abandonaron, pero ainda seguimos aí. A figura do cabaleiro tamén. Esa foi a primeira saída do rancho de Entroido despois da recuperación. Vale, aquí máis fotos do noso Entroido tradicional. Estaban representando un sainete cómico no Torreiro da Feira. Mirar a multitud de xente que había daquela. Hoxe non xuntamos nin a mitad. Hoxe non ven nadie. Vale, máis de sainetes cómicos. Vale, vamos entón xa cos ranchos. Vale, como dixemos antes, o rancho de Reis forman os 2 danzantes e unha dama. A danza consta de varias partes. Hai unha primeira parte inicial que é un saúdo, onde os danzantes saúdan. Despois hai un paxeillo que van saludando e despois empeza unha danza que non sabemos se é un balseado. Nós, cando recuperamos esta danza, estuvo con nós Marcos, que é un danzante de baile galego, compañero de Vítor, e el nos enseñou a danza esta co saber da xente que ainda quedaba viva. Pero a transmisión desa xente maior a Marcos como profesor de danza, de baile galego, chocaba, non concordaba, porque Marcos dicía que era un balseado e a xente maior dicía, no, iso é algo máis así, máis expresivo, non é tan fino, é máis tal. Entón, recuperar esa danza con un profesor de baile galego coa xente do barrio chocou, e ao final fomos polo camiño do medio, é dicir, nin tanto profesional, nin tanto, digamos, máis doméstico. Entonces, recuperamos a danza esa, e esta danza consta de 14 puntos. Mira, aquí temos fotos antiguas. A ver se do topado onde están os nombres dos puntos. Vale. Esta danza, unha vez que se empeza o balseado, se fan os puntos, non? Aquí hai 14 puntos, nós só recuperamos 11 puntos. Faltan os 3 que ao final non sabemos. E dos que recuperamos, tampouco sabemos cales son os que recuperamos, polo nome, non o sabemos. Nós sabemos que estamos bailando algo, pero non sabemos tampouco calé. Sabemos que un é a toupeira, que nos queda claro, o lixeriño tamén, a reverencia, tal, pero hai outros que non sabemos. Entón, se alguén de vos sabe máis ou menos como eran, cales son,
que nos lo digan porque nós queremos recuperar tamén, non? Entonces, normalmente iso, balsean, fan o punto, fan 2, 3 puntos. Antiguamente, cando se iba polas casas, o caixeiro, el íbase polas casas e pedíanse o aguinaldo, non? A víspera de Reis. E dependendo do que pagaban ou de que poñían de beber e de comer, se bailaban máis puntos ou menos puntos. Os danzantes non o saben canto van bailar. Eles chegan ali e empezan polo primeiro. Empezan a bailar, siguen, o caixeiro sigue o mesmo ritmo, bailan o segundo. O caixeiro sigue o mesmo ritmo, bailan o terceiro. Hasta o caixeiro dice, nada, pois aquí pagaronos pouco, deronos pouquiño viño, corta a música, pero para de repente. É dicir, están bailando, de repente ven a contradanza, que é outro punto da danza. É dicir, cambia o ritmo da caixa, acabouse o baile da danza, empeza a contradanza, termina a contradanza, e a dama, que está bailando con eles, vai elixir a un dos danzantes, o que mellor baile, para bailar con ela unha muñeira. O baile final que é a muñeira. Vale, pois isto é igual tamén no rancho de Entruido. No rancho de Entruido, que pasa que son 6 danzantes e 2 damas. O baile son os mesmos puntos, é a mesma música, pero incorpórase un bombo, e despois cada dama elixe un danzante para bailar con ela a danza, a muñeira final. Vale, ahora nós máis ou menos temos programado, bailamos 3, 4 puntos, 5, como moito. E sabemos cando vamos a cortar. Antes non. Antes os maiores dicían, non, estamos bailando, de repente a caixa cambiou e te tiñas que parar e adaptarte ao ritmo que viña despois. Porque os que mandaba era o caixeiro, que sabía o que recaudía, según o que había, e ibades aí. E hoxe, que veremos? Cando nos toque? Hoxe van bailar, creo que 3 puntos, 3 ou 4 puntos. Bueno, pagamos máis ou menos, entón. Depende dos pinchos que haya despois, que creo que hai bastantes. Eses van a estar ben vos. Vale, e esta fotografía que vemos ahora aquí é o noso futuro que temos, non? Temos un ranchiño, que son os nenos que empezan con moitas ilusións, coa danza, pero despois, cando empezan unos 15, 14... 16 anos, se nos van todos. E ao final quedamos o do 2018. Sí, é así. Empezan todos con moita ilusión, pero claro, a danza é sempre igual, e hai TikTok e hai outras cousas, e isto non... E isto non vai. E isto non vai, pero nos vamos aquí hoxe, estamos para dar forza, para que les sigan, para que outros volten, pero para eso necesitamos o apoio de todo Salceda, non solamente de Óscar e os que están aquí e os que están na foto e os seus pais, porque ás veces tamén os pais, gracias a eles, que os levan, que os traen, que non sei que, tamén organizan, podemos facer estas cousiñas. Teño que cortarche, porque senón o que decías dos pinchos, vanse pasar. Solo quería facer un pequeno inciso, Vale, ves, sempre hai que cortar, pero está ben. He de agradecer a labor que están a facer, porque eles están facendo por gusto propio, porque, como di Chema, o dicía o abuelo, é unha enfermedad, pero sarna con gusto non pica, pero ás veces mortifica e necesita o apoio de todos. Entón, un forte aplauso mentras ele está buscando o que quere compartir para a súa labor, a xente que nos acompaña e a todos os que estades no rancho de Guláns e todos os ranchos e comparsas e danzantes do mundo. Tiña unha fotografía, pero non a encontro. Eu quería facer un pequeniño homenaxe a dous Antonios Troncosos, Antonio Troncoso Zamorano e Antonio Troncoso de Autobuses, que era meu pai. Foron dous danzantes, os dous morreron este ano, en marzo deste ano, os dous naceron no mesmo ano, os dous marcharon para Brasil no mesmo ano, e Antonio Troncoso Zamorano foi un entusiasta do rancho de Entroido, perdón, de Reis, e nos anos 80 recuperou para a Asociación do Castro Barreiro o Entroido de Reis, que bailaron durante 2 anos, despois perderon, pero despois volveu a intentalo outra vez, baixo a Asociación O Serán, estuvo bailando, quixo convencer a meu pai para que bailara con el, pero o meu pai dixo que esta danza ten que ser pa xente nova, que non pa xente maior, e non quixo bailar. El seguiu bailante, recuperou no Serán, estuvo bailando moitísimos anos, despois viñeron outras xentes e seguiron bailando hasta que
hasta que nos collemos o testigo, no 2018. Nos quixemos ir este ano a bailarle a Antonio o Zamorano, pois sabíamos que estaba moi grave, pero cando fomos xa foi demasiado tarde, non podemos darlle o merecido homenaxe, non? E despois estaba o meu pai, como sempre dicía, ele era o mellor en todo. Foi o mellor danzante, foi o mellor tocando as carrañolas, e esta información toda que eu fui recopilando foi gracias a él, non? Entonces, este pequeno baile que sirva de homenaxe para eles. Pois vamos a preparar aquí, e como non, todas estas danzas que non o dixemos antes, pero sirven de homenaxe, hoxe, máis que nunca, os danzantes de Reis, do rancho a feira, pero sí que é verdad que en Sobrado dos Monches hai unha danza que lle chaman o ensaio, e que se baila non solamente nos días ese, sino que é unha danza de homenaxe, a todas as persoas do territorio, pois cando recibe un premio, cando ven de fora, cando sempre se danzou para facer homenaxes. Entonces non solamente sirven para ser de Reis, de Antroido, sino esa espiritualidade e sentimento e a maixa, e que teño os pelos de punta ahora mismo. Entón, preparamos aquí o escenario, quitamos e homenaxe aos danzantes de o rancho da feira.
Bueno, con este escenario, con esta gran danza, homenaxe do barrio da Feira, damos por finalizado esta primeira edición. Como dixen antes, espero que non sea a última de paisaxes artísticas, pero antes de ir a degustar os callos que estades a recender, que sei que non chega aquí, pero se fora ao aire libre sí que nos chegaba, pois que toca agradecer. Agradecer ao GDR Terreauga por apostar non só pola paisaxe cultural do seu territorio, sino a todas as persoas que o fan posible. Neste caso, os ranchos que nos acompañan, outro día en Toutón, en Interritmos, pois tamén ali estuvimos con todos os veciños da Caniza. Estender este agradecemento a Turismo de Galicia, agardamos que para o ano siga apoiando iniciativas como esta, neste territorio e en todos. A todos os concellos que nos acolleron estas xornadas en paisaxes artísticas, na Caniza, Mondariz, Salceda de Caselas, en especial hoxe. As persoas relatoras, Mercedes Luján, Roberto Comesaña, Olga Quir, María Vidal, Fernando Reyes e Chema Cebeiro. E, como non, a Proxecto 1920, que deron voces dos arrieiros, a Lucinda e a Monse por ser embaixadoras das pandereteiras dos ranchos de Reis, e en especial pois ao Rancho da Feira e ao Rancho de Guláns que nos acompañaron hoxe polo seu traballo e retornar ao territorio o que é do territorio. Agradecer ao todo o equipo técnico que fixo que este programa por arriba, os meus compañeiros de Musieventos e miña compañera de Fatigas, que hoxe non está aquí, Patricia Armida, que as dúas, bueno, pili-mili nos chaman. Vos pensade polo que pode ser. A Paco, a Begoña e Ismael por confiar en min, non como agradecer a vosa implicación e a vosa participación no día de hoxe. Espero que todos xuntos desfrutemos destes encontros e que nos leve a un compromiso por preservar e valorar a nosa paisaxe cultural. Agora agárdanos pois estos callos que deben de estar espectaculares esperando por nós e moita vida ás danzas brancas. Moitas gracias.